Tec, a Pulga Viaxeira, Roma, século I. Roma, século I después de Cristo. Dentro do Coliseo, Tec séntase entre os 50.000 espectadores, que foron colocados de acordo coa súa posición social, pero apertados como sardinas en lata. Un zoo, son tan feliz. Esta viaxe está indo moi ben. Ei, quen é? É un escravo adestrado para loitar coas feras. Iso é imposible. Os humanos non poden facer iso. Ouch, ouch, ouch! Ningún león vai matar un home. Ningún home vai matar un león. Non, león, para. Non fagas iso. Teñen espadas afiadas. Olla ao teu redor. É o Coliseo. E que? Tens que estar orgulloso só por estar aquí. Peck, pico ao león. Sí, agora non vas machucar o home. Isto é unha broma. Loitas iso no Coliseo. A loita terminou. O león está enfermo. Salvei o día. Son un héroe.